tal, señoras e señores? Son as 6:34 minutos da tarde. Como cada tarde estamos no A Voltas co Prato, a Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos facendo Cociña en Directo, que nos encanta. E sempre digo, aínda non nos seguides nas redes sociais. Mal asunto, porque sabedes que hai que ser vos para que veñan os reis e hai que seguir A Voltas co Prato nas redes sociais. @voltascoprato, aí están penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano, da semana, o fin de semana a descansar, e que cociñan dúas persoas maravillosas. Así que pasen, por favor, Xulio e Xoanqui Ameixeiras. Un aplauso para eles. Hoxe teño que darlle a razón a Xulio. Teño que dar a razón a Xulio, como porque sempre. Empecéi, trabeime e caiu unha baba. Eso no vin. Maravilloso. Bueno. Empezamos ben, non? Bueno, pois, pues, damos paso ahora a galega, ¿no? Claro, tira para diante. Bueno, que tal, como estás? Que sei que levas unha semana dura, sei que estás en depresión. Pois, okay, ainda é miércoles. Pois pues imagínate que semana levas. Ainda é miércoles estás así. Ainda é miércoles. Non, non, eu vim gañar, traigo unha receta gañadora. Pero, espera. Oh, como sempre, pero. Espera, é que vou subir a aposta. Xoanqui Ameixeiras, que está hoxe aquí connosco. Yeah. Nunca gañou no A Voltas co Prato. Tres veces que estiven e eu veño moi enfadado aquí. Moi enfadado. O sea, veño, que, pero... Hoxe temos... Un nervio aí. É isto, nervio. Espera, que? Cuidado. O Arrazi! Trae a pulseira do Racing de Ferrol. Ascenderemos, non? Porque pode ascender a segunda división. Efectivamente, este domingo. Está cheo, a malata, sei, que vendeuse todo. Está a malata a reventar, está a Ferrol aí arriba. Vendeuse todo. Falamos de cociña. Falamos de cociña. Bueno, veremos a ver porque xoga contra o Celta B, que tamén está xogando a entrar no playoff. En calquera caso, se queres gañar no fútbol, tamén tens que gañar na cociña. Así que imos ver que nos trae Isabel de Oroso. Ole, boas tardes, chamo-me Isabel, son da parroquia da Gándara, concello de Oroso. Un concello que ten cinco ríos, noso produto estrella é a troita. O importante é que sean fresquiñas, con un trociño de panceta fresca na barriga e a freír. Podes espolvorear, eso xa é para gustos, con pimentón picante por encima, un toque, e se non a degustala sin nada, así directamente. As troitas dos nosos ríos son únicas. Imos... Mira. Troita de mel. Corre, que na pudera coller. Esta versión do Estamar é un pouco lenta para nós, verdad? Sí, é un pouco lentinha. Para o río abaixo vai unha troita de pep. Non é así? Están feitinhas, Sí. Bueno, que imos facer troitas hoxe no A Voltas co Prato, puxéronos unha versión un pouquinho lenta. Para que non caeran as troitas, foi perfecto, sí. A mí gusta o movimento. Bueno, mira que fresquiñas, mira que troitas. Mira, mira que troitiñas tan bonitas. Brillantes, troitos. Canta máis babiña, máis fresquiña está. Canto máis baba, máis fresca. Sí, esta babiña é unha característica. O sangue tamén fala, Da fresca, da troita. É o vermello do interior. Está, eu acabo de abrir unha. Bueno, falar de troitas e falar de Galicia, eu creo que é algo que ven fiado, non? Ven da man, porque somos moi troiteiros e troiteiras en Galicia, de toda a vida. Sí. Entón, como podemos facer disto algo apetecible para a xente da casa? Pois, como día convidada, fritíndoas. Fritíndoas, para mí están espectaculares. A mí é como máis me saben, Ti queres gañar fritindo a troita como se fixo sempre, Eu vou fritir unha troita como se fixo sempre, cambiando, simplemente deslomándoa, pero vou na facer parte dunha ensalada. Parte dunha ensalada? Unha troita? Sí, non é tan, Pero é moi rica, xa verás. Isto é rarísimo, unha troita nunha ensalada. Xoanqui Ameixeiras? Eu vou traballar, eu vou facer a sopa. Ti vas traballar, se non vas a gañar, Que? Condimento, un recheas ao forno. Recheas ao forno, vai nos facer Xoanqui Ameixeiras. Pois, señoras e señores, cociñamos troitas no A Voltas co Prato, marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos alá. É bono esfacir, porque quedan máis xugosas, non como cando as faso ao forno, que quedan secas. Xa está. Como, que pasou aí? Xoanqui, saques o coitelo das costas que o tens clavado. Mira o caldiño. Ademais, de que pode ser este caldiño? De supermercado. Que é? Caldo de troita ou de que? Ou é de carne? É de carne, claro, para a troitinha mellor, de polo, de carne ou de verduriña. Moi ben. Mellor que de peixe. Pois contanos agora, Xulio, ti empeza co teu, a ver que faz. Mira, eu primeiro vou desnomar a troita. Bonas fritir, pero deslombadas, vale? Deslomadas, vale. Sí, mira, poño aí un papel, porque a troita, como ben dixo Xoanqui, ten unha babiña todo arredor. Sí. Entón, enche todo de baba. Non que enche de baba, pero esbala. Ah,
Entón, vale. Co papel, axúdanos a que non herbale. Vale, pues, vale, vale. Ahora vale. Se nos queda aquí eso que nos resbalaba, e xa podemos limpar tranquilamente. Que guai, o sea que pégase ben o papel, non? Se queres limpar, claro. Pégase ben ese... Muy entón, bien, vou acompañar. Vamos a acompañar dunhas patacas que vou intentar suflar unhas patacas, cañotas. Para, para. Vas a intentar suflar unhas patacas. Que é suflar? Suflar é fritilas en dúas cocións, en dous tempos. Un poquinho máis suave primeiro e un poquinho máis forte despois. E intentar que hinchen e fagan como unha boliña de pataca. O sea, vas facer globos. Que pasa? Como un globiño, eso é, sí. Non é doado, no. Meu respeto, Xulio. No, voulle dicir a xente da casa que quede vendo o programa, porque normalmente cando Xulio fai experimentos como o día que fixo caramelo, o día que fai así cousas rariñas, o carbón, o día que fixo o carbón, que lle saiu mal, o día que lle intentou dar unha volta á tortilla, acordádesvos? Bien. Pois neste programa pasan cousas, así que atentos ao Voltas co Prato e chamade, por favor. 664-483-419 é o teléfono do programa. Recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutra, e queremos saber como cociñades vos as troitas na casa, Xulio. Ti pues fritida. Mira, eu fritida... Pero como fai a xente na casa moitas veces, sin ser fritida? Nas casas normalmente fritidas. Sempre na casa comina fritida. É unha casa sempre comina fritida. Sei, tamén están moi ricas as escabechadas. Ves, por exemplo. As que, como fai Xoán que o forno, cando son pezas grandes, tamén están moi boas. Moi ben. Non neste caso, son pequenas. Bueno, pues... Pero bueno. Pois que nos chama a xente da casa, 664-483-419. Vamos a atender as patacas soufflé. Mira o que lle fago as patacas, mira. Primeiro fago... Que lle fas? Cortalas. Corto-as, quito ya as esquinas para que queden máis ou menos cuadradas, rectangulares. Sí. Porque o que quero é que me queden todas máis ou menos parellas, vale? Do mesmo tamaño. Do mesmo tamaño. Entón, corto-as aproximadamente dunhos 3 milímetros de grosor. Sí. E vámolas pasar ao aceite que está a temperatura... Teño unha temperatura media e outra temperatura alta, vale? Temos dous tipos de aceite en dous casos. Un que está con menos lume, por dicilo así, medio, e outro que está a gas. Claro, entón, primeiro, vámolas pasar para este, para que, como quen di, que se confitan. Entón... A idea é que inchen. E despois vamos dar un golpe fuerte, claro. Unha que están medio cociñadas, un golpe fuerte, para que... Para que inchen. Ou, senón, facemos unhas panaderas. Bueno, xa veremos que é o que sai. En calquera caso, temos a lume medio as patacas, despois pasarémolo a lume forte. Marchamos con Xoán que Meixeires, deixamos a Xulio Mato. Alá, veña. Bueno. Ahora sí. Este gusto, che. Ahora sí. Recién empezamos a falar aquí. Ya estamos en otra historia. Ya dejamos a las patacas suplé. Dejamos las patacas suplé. Y aquí ya estoy viendo esto que es toucillo entrefebrado, ¿no? Efectivamente. Muy bien. Chorizo, cebola vermella. Ceboliña. Y decían desde la casa, decía, si quieres, botamos un poquillo de pimiento doce o pimiento picante. Ah. Unha idea fantástica. Entón, eu o que vou facer é coñer un pouquinho de chourizo, porque o chourizo, ao final... Si, ten picante. Ten, efectivamente. 12 é do picante. 12 como que irás. E ainda encima lle dá unha grasinha moi interesante a troita. Me gusta. Efectivamente, isto vai a metade dentro da troita, que vai un pouquinho máis húmedo, e despois, por fora, vai outra metade, para que forme unha pequena costra. Estás eche poñendo cara de gañador. Cara de gañador, estás eche poñendo. Sí, como sempre. Sí. Como sempre, digo. Moi ben. Aí está, Xulio. Moi ben. Bueno, pois deixamos isto aquí traballando. Creo que chegou o momento de chamar a convidada de hoxe para que nos conte como fai ela esas maravillosas troitas. Que pase, por favor, Isabel de Oroso. Un aplauso para ela. Hola, buenas tardes. Atención, ¿por qué es Oroso, Es de Gándara. De Gándara. Pero del Ayuntamiento de Oroso. Pero sois muy expertos allí en troitas, ¿eh? Hombre, ¿dónde no? No, la última vez que pasé por Oroso, iba dando así patadas. Tuvimos a Festa de Troita el segundo fin de semana de mayo. Yo sé que tengo que pasar para ver a Ordes, ¿eh? Pero... Ya vi cómo tiñades esto. Pero estas no son troitas, son merluzas. ¡Oh! Son muy grandes. Lo siento, hombre. Bueno. A troita para freír, pequeñiña. O sea, que esto es demasiado grande, ¿no? Claro, yo supongo que los dejaron más baratas, pero... Mira, escoita, pues a lo mejor es verdad. No sé. Pues seguramente. A lo mejor... No sé, pero a troita más rica y más pequeñiña. Pero tú dices que tiene que ser pequeña. Muy bien, pues empezamos bien, porque los dos cociñeros tienen troitas como No, pero bueno, después sabemos saber el sabor. Quiero decir, tampoco... Ya.
Per això entrats este queixant, Isabel. És que el Charbinder d'allí és... Ui, mal vamos. Entrats atravessades. Si vimos a promocionar a Troita do Río Tambre, estàs... No, no, vimos a promocionar a Troita, no entenc que estàs do Río Tambre. Ahí el defend a miña zona, eh? Escoita, en Arzúa tamén temos troitas. Ah, Teredes. Vamos ver... Alá de Furelos. Vamos ver as de Xoanqui, vente. Vente, vente. Vente, vente. É o río Furelos, non? De verdad, de verdad. O Furelos é o de Melide, eh? Non te metas con nós, eh? Nós temos o río Iso. E logo non pasa por Orzúa? Moi buenas, como estás? Hola. Encantado de coñecerte. Ui, este xa me estaba dando a rasgar. Hombre, non, claro. Xulio. Isabel. Arrumamento por todos. Isabel está disfrutando, eh? Con que veñen aquí a darlle a... Mira, claro. Verdad? Está disfrutando. Ole, ole. Empezamos ben, non? Hombre, tendo uns cociñeros así que non estou acostumbrada a ter. Tu parterías, eso. Está che gustando. Aquí tamén está che gustando, por eso ves para aquí. Este é o recheo que está facendo Xoanqui, que leva ceboliña, leva touciño entrefebrado, leva chourizo, leva tamén champiñóns, botaches. Un dentiño de allo, un champiñón, unhas setas, porque lle dá un poquinho de humidade, sabes? É uns piñóns, o que? Vos ven uns piñóns, porque na casa non os boto, que son moi caros, pero aquí... Entón, aquí sí. Claro, claro. Entón, piñóns tamén, un pouco de chourizo... Isto a defende que marea, eh? Un chisquiño de sal, un chisquiño tampouco moito, eh? Mira o que te acaba de dicir, eh? Por qué? Dime. Mira, iso que é bacon? Sí. Touciño entrefebrado. Panceta, patroita panceta. Pero escoito unha cousa, acabas de dicir que recende moi ben. Recende ben isto, a troita non sei como vai estar. Ah, xa tenéis un pouco branda agora, eh? Non, a ver, seguramente este moi boas. Bueno. Seamos claros, agora as troitas... As pequeniñas, as doroso, as de río, nosos ríos... Podes dicirlo máis veces, o do teu río, que non nos dixas nada. Onde queda? En Sigüeiro! Vamos ver a Xulio, por favor, veña. Bueno, pasa por moitos sitios, eh? Tira, tira, vamos ver a Xulio. Vamos ver a Xulio, porque Isabel, se a deixo falar, fala máis que a miña, mira que hai dicir, eh? Bueno, mira, eu sigo estou ofrecindo os lombos da troita con unto, como dix ti, que a mí tamén me gusta botar sempre un poquinho, porque as troitas do Deza e do Ulla tamén a facemos con unto. Entón, simplemente, fritímolas así, porque se fan enseguida así abertas. Buah, que pasada. Como si que é certo que eran grandes, eu cortéichas en trozos pequenos para que che sean máis. Para que che sean máis. Para que vexa máis pequenas, ten razón, hombre. Vale. Isabel, ti crees que isto está ben fritido? Sí. Está, está. Bueno, que bueno. A ver, hase saber. Xa, pero... Perfecto. Así, ha visto, si eres tan de comer troitas, tens que saber así. Ah, eu deixo ar máis tempo, pero bueno, cada un... No, pero se as deixo máis tempo, vanme secar, vanche gustar, xa verás. Espero. E se non que gane Xanqui, que tamén lleva chegando ahora. Oxe, temos aí compasión, hai rivalidade, pero compasión. A ver que é o que pasa, a ver que é o que pasa. Isabel, tensme que dicir cal das dúas receitas, pois... Ainda que non leven das túas troitas, che gusta máis. Non, e... bueno... Ibas dicir ningunha? Non, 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 perdón, perdón, a ver, non dixen nada, dixen, bueno, de momento, para opinar, é un pouco pronto. Xa. Quero dicir, non os fajo así, pero que... A mí tampouco me gusta a troita que se fai no forno, porque sempre suele ser unha troita moito máis grande, moito máis tal. Iso non quere dicir... Cas que fajo o cociñeiro non estén de rechupete. Vale, vale. Entón, de momento, deixámolo non sei. Hai que ser políticamente correcto. No, aquí ves a mollarte. Aí... Aquí ves a mollarte. Hoxe non tiña pinta. Hoxe non tiña pinta, dicho ver. Veremos a ver. De momento, vamos te mandar á zona de sufridores que te sentes ali, despois chámote, vale? Moi ben. Un aplauso para Isabel de Oroso, que está connosco. E sabemos que por ali pasa o río Tambre. É ou non é? É ó. É ou non é? Ai... Creo que imos a Ponte Nova falar con alguén que sabe moito de troitas. Un home que creo que é troiteiro. José Manuel, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como que dixo? Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes, boas tardes, que te escoitaba un pouco mal. Que tal, como estás? Pois, bastante ben. Aquí escoitando o vosso programa que está de seco debate das troitas para arriba e para baixo. Pero como ardoeu ningún, eh? Ves, xa estamos, xa estamos. Ardoeu, xa, ardoeu, claro, ardoeu. Que van ter que ver ardoeu cor do tambre, por favor, eh? Ti eres de fritidas ou recheas? Eu, fritidas e recheas. Aquí fritense con unto e métese dentro un pouco de xamón ou un torrezo. Eso sí que está bo, eh? Eso compro, xa. Eso compro, xa, José Manuel. E o de metela nunha ensalada, como vai facer Xulio? Para gusto, supoño que estará boa, pero eu prefiero frita, como se parecía mega boa. Sí, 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 o sea, que isto é unha innovación desde Xulio. No. Exacto. Pero bueno, pode estar boa tamén. Exacto, exacto. Gracias, José Manuel. Oiches, ti prefires as grandes ou pequenas? Porque aquí a nosa convidada Isabel era máis de troita pequena, que senón non é troita.
Troitas para sabor, o que dicen todos os que lle gustan, que eu son pescador, pero recoñezo que non me gustan as troitas pequeniñas. Canto máis pequeniña, máis saboroso. É máis ilegal, de que eu son pescador, pero bueno, non como moita troita. José Manuel, nada. Moitísimas grazas por chamar, xa sabes que podes vir cando queiras. A vos, vale, un abrazo. Veña, un bico. Taloguillo. Chao. Vamos a contar con esa Galicia porque moitos de nós podemos presumir de ter ido as troitas ou truitas, como din algunhas zonas de Galicia. E iso non pasa con calquera peixe. O habitual é atopar exemplares de entre 15 e 25 centímetros, pero poden chegar ao metro. Esa seguro que meten algo de medo. E aínda que se poden ver todo o ano, entre abril e maio é o seu mellor momento. Polo visto, a troita debe posuir varios Fs. Ten que ser fresca e fragosa de augas axitadas. E logo, pois, se xa facemos fritida, moitísimo mellor. Esta preparación é das nosas favoritas, pero tamén nos gusta comela asada e rechea. Por certo, fanlle festa en Oroso, a Pontenova e Sobrado dos Monxes. Así que consultade datas, por favor, e ide probar unhas troitas ou truitas, como queirades. @voltascoprato e están penduradas todas as receitas, recordad, Seguídenos, por favor. Vamos con Xoanqui. Estaba... Hola, amigo. Estou falando tanto, Xoanqui, estou falando tanto que quedaba sin aire. Xa que... Quedaba sin aire, pero mira que rápido recupero aire. Escoita. Atende. No, pero escoita un segundo. Vuche dar isto, solamente isto, así. Vasme dar a probar? Home, a probar, toma. Por favor. Sopla. Por favor. Ou non sopla, está frío. De verdad. Este home, está justo ter xente así que che dá a probar, que te alimenta. As riguiñas, eh? Boa. Que neno. Que rico. Xa está. Boa. Bueno, pois ahora xunta a troita e vai facer a río. Boa, vai estar riquísima. Vai estar eso, eu as pesco así, boto un pouco desto e me apunto no río e salen para fora. Moi, moi rico. Chourizo, touciño entrefebrado, champiñóns, que máis lle botaxe, xa non me acordo. Champiñóns, un dentiño de allo. Un dentiño de allo, é certo. Efectivamente. Boa. E ahora... Que rico, non podo coñer un pouco máis. Coñe. E ahora, mira, pechamos así un pouco e por riba, para que quede crocante, sí, un pouquinho máis. Metemos un pouquinho máis. Pois eu creo que é un bom momento para a pregunta de concurso, Veña, imos ali. Aló, por 50 euriños, como prepara Xoanqui as súas troitas? Como son? Recheas. Está seguro? Completamente. Recheas. 664-483-419, chamado a Voltas co Prato, 50 euros en xogo. Como prepara Xoanqui as súas troitas? Recheas. Aí está. Que estás machucando aí? Ah, truquiño tamén, mira, truquiño. Toma isto. Que é isto? Prova iso. Que é iso? É como... Torres, non sou... É a cudia do porco. Oh, a cudia. Un canto, claro. Aí está. A codia, non? Así fritido. Efectivamente, eso, efectivamente. Eu vou para o forno, con vos o permiso. Non, por favor. Por favor. Por favor. Aí está. Xoan que me xeiras, por favor. E aí va. O forno, canto tempo e canta temperatura? 200. 200 grados, unos 10 minutos como moito. 7 minutos, no, 6 minutos estaría ben, a 200 grados, fora. 200 grados entre 6 a 7 minutos, non? Mais ou menos. Aproximadamente, sí. Moi ben, dalle aí caña. Aí está, estou, listo. Uf, que maravilla, que maravilla. Vou deixar a Xoanqui aquí recollendo un pouquinho, vamos con Xulio Mato. A ver como superas isto, meu. Pois, como poda. Mira, duelo de perdedores, hoxe non voltas comprando. Empecé a montar a miña ensaladinha, vale? Mira, teño uns pementos asados que lle coloquei arredor, e no medio metín un poquinho de queixo fresco, muy ben, salpimentado, con un poquinho de aceite, vale? Pinta ben isto, Por outro lado, ahora vai ir a troita aquí encima. Isto vai estar buenísimo, hombre. O que pasa é que como nunca confiares en min... Faino aquí para que vexen na casa, sí. Faino aquí, claro, aquí en riba. Veña, os facemos aí. Veña. Ahí como está. Nunca confiades en min, despois... Hola. Estas están fritidas con ese poquinho de unto que lle queda de maravilla. Isto pode estar moi ben, Home, claro que vai estar ben. Home. Isto pode estar moi ben, Para estes días de calor, moitas menos calorías que o de Xoanqui. Moito máis. Máis fresco, que o frito vai en agua. Meteulle a ensalada para que pareza así que tal. Moi ben. Bueno, ceboleta, que? Por outro lado, teño aquí, mira, vou picar unha ceboleta moi finiña. E vou botar unha pouquinha por riba da troita e outra pouquinha para esa guarnición que é ese tomatiño con casé, un tomatiño picadito. Moi ben. Que vai ir decorando e acompañando. Moi ben. Ten bo aspecto, Eu teño que dicir que... Está me gañando, está me gañando.
Qué guay. Mira, entonces pícalo todo y después mestúralo con tomate, sincero, ¿no? Sí, eso, vamos a hacer como si fuera una mini ensaladilla de tomate, pero que va a ser tanto para napar a nosa ensalada como para decorar después alrededor del plato. Bueno, pues Xulio está haciendo ensalada con ensalada, o nunca visto, ¿vale? No aguantas con prato. Te pases, sabrás ensalada que rica con está. Ensalada. Sabrás que rica está. A veces... No, si yo no digo que no vaya a estar rico, yo digo que fas más do mesmo. No, no fago más do mesmo. Sí. No, no. Un poco, sí. Después, cuando pruebe, falas, ¿vale? Vale. Perfecto. Mira, en este lado teño una salsiña también para acompañar esta ensalada. Muy bien. Mira, un poquillo de mayonesa. Muy bien. Esta salsa no falla, ¿eh? Mira. Vamos a botar un poquillo de mostaza, de esta que es picante, ¿vale? La que pica, pero poquillo, ¿no? Porque no pica. Muy poquilla, ven, ves la proporción, que muy poquilla. Y ahora, para aligerarla un poquillo, un roliño de nata. Bueno. Nada más. Entonces ahora, batimos. Salsa, ¿qué lleva? Una salsiña de mayonesa. Mayonesa, mostaza y nata. Y un poquillo de nata. Esto que atroita es súper rico, y que ensalada más rico ainda. Sí, sí. Sí, gallota, sí. No, además, no, que sí, que sí. Tico la peiro que eres... Eu fío-me de ti moitísimo. Sí, xa veixo. Con la peiro que eres para estas cousas... Eu fío-me de ti. A ver que é o que pasa. Mira, isto é unha salsiña moi suave para unha ensalada, e pois peixes, para as ensaladas que levan peixe, vai moi ben. Mima, que pasada. Isto alucinado con que lle botes nata. Claro, nata para aligerar un poquinho a mayonesa. Sí, pero claro, que me parece curioso, que nunca vira. Isto iba a botar máis. Xa sabes que son un inculto da cociña. Sí, pero bueno. Un neófito. Ti estás sendo o meu profesor de vida na cociña. Pues vaya, por Dios. É así, podes probar uno. Esto sí. Sí. Pero espera, cando este rematado, ahora cando este rematado, mira. Vale. Pementa, un poquinho de sal. 50 euros en xogo. Vou non facer aquí contigo porque quero probar xa salsa, vale? Venga. Manuel de Panxón, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. ¿Cómo estás? Pues estoy volviendo aquí perfectamente. Así me gusta. A ver, ¿en Panxón son destroiteiros o no? Bueno, yo realmente soy de Nastrada. Ah, bueno. Bueno, entonces Nastrada sí. Nastrada tenés que ser de Troitas. Son salmoeiros. Sí, o de salmón. Sí, sí. O de salmón también. De salmón más que Troita. O sea, que te gusta más el salmón que Troita. No, a mí me gusta más la Troita. Ah, bueno. ¿Cómo te gusta más? Como hacía cuando era pequeño. ¿Qué era, fritida? Sí, frita, cortiña, con un cachiño de panceta y con un poquillo de unto. ¿Ves? Por dentro, cachiños de panceta más unto. Eso chamase rechea, ¿no? Frita y rechea. Las dos cosas. Pero, vamos a la... Pero con unto, como esta, ¿eh? También con unto. Sí. Por 50 euriños, ¿cómo prepara Xoanqui a súas troitas, Manuel? Recheas. 50 euros que marchan para Panxón, para Estrada o para donde queira Manuel. Un bico muy grande. Bien. Un saludo. Pa, chao, chao. Gracias. Hasta luego, guiño. Chao, chao. Chao. Voy a ir a ver. Vas a probar, ¿no? Vale, sí. Venga. A ver. Prueba ahí. Está rica, ¿verdad? Pues nótase ya nata. Hombre, nótase ya nata y nótase ya mostarda, ¿no? Muy bonito. Muy bien, ¿eh? ¿Cómo te morir más? Muy bien. Vamos a ver. No, nótase. Proba a ti. Vamos con Joan, que sacar aquí del forno, que creo que le fai falta. ¿Quieres sacarlo? Bueno, no, ainda no. ¿Qué es esto? Aquí, esto ya lo tengo listo. ¿Qué es? Un chisquín. ¿Qué se ha hecho aquí? Nada, simplemente, claro, un acompañamiento. Vale, unas verduras que van a brancha. No leva espárrago, leva champiñón. Lleva un champiñón y nada más. Esto es una idea. Nosotros en la casa, cuando hacemos para moitos, hacemos una pataca, esto va en abundancia. No, muy bien, ¿no? Pero acompañar me parece ideal, porque además refresca. Vai con un pouquinho de vinagre, aí que depois se evapora e listo. Moi rico. Rico. Vou falar con Isabel a ver que lle parece, vale? Vale. Veña, arranco con Isabel, vamos ao público de Voltas co Prato. Isabel, que tal? Non sei, ti dirás, ti probaches eu non... Non lle viste a cara a Isabel, eh? Non. Pedixenlle, Isabel... Dime. Non, vou representar a tua cara. Isabel, que tal? E fai ela. Puxaches a cara. Ou non? Fai nai outra vez. A ver, que te parecen as troitas que están facendo? Teño unha pintaza, o que pasa é que, bueno, eso... Son grandes, xa sabemos, son grandes. Quería a máis pequena. Claro. Nos tomamos nota. O próximo día que fajamos troitas, sabémoslos traer pequenas en honor a Isabel. Vale? En honor a ti, as troitas. A muller e a sardinha, ou a máis pequeniña sempre. Non me dixas eso, Isabel. Eso, Isabel. Isabel, creo que chegou o momento de probar, pero de momento vas quedar aquí sentado, cachiño, vale? O que vou a probar do público que xa vais aí, non? Marcho, marcho! E un aplauso para Isabel, por favor, un aplauso.
A ver as troitas non pequenas de Xulio. ¡Buah! Mira. É unha ensalada de troita, tiña razón. É unha ensalada de troita, e agora vamos a botar a parte de arriba. É unha ensalada de troita, mira. Que son uns poquinhos canónigos. Bueno, bueno. Mira, leva pemento, o pemento levaba asado. Queixo, non? Pemento queixo. Asado, queixo crema. Hola. Leva, por riba a troita. Leva a troita. E por riba a salsiña esa que preparaste. Por riba esa salsiña de maonesa, nata e mostaza. Moi ben. E por encima, vale, vale, vale. Un poquinho máis de cor. Uy, qué bonito. Muy bien, muy bien. Ahora, está muy chulo. Espera, claro, espera, esto, espera, que voy a pedir. Espera, espera, que acabe, que calor, remate. Tengo mucho color. Y ahora ponemos un poquito de tomate para darle frescura. Fresquiño. Señoras y señores, un aplauso para don Xulio Mato. Muy bien. Muy bonita, ¿eh, Xulio? Qué mucho bonito. Las patacas no se iron, ¿eh? Y las patacas no saltó la noticia. Pero non funcionaron. As patacas non funcionaron. Non funcionaron, pero como están pochadiñas e crujientiñas... Non, non, non poñes excusa, non funcionaron. Pero tamén nos sirven, eh? Marcha ao forno. Depende moito. Veña, saca miso, saca miso, saca miso. Vamos alá. Bueno, isto xa o temos, eh? Que pasada, eh? Vamos alá. Bueno, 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 bueno. Corta iso, por favor. A troita rechea de Xoanqui a Meixeiras. Estamos a vendo co acompañamento aí tamén. Que pasada. E agora facemos así... Señoras e señores, pido tamén un fortísimo aplauso que o merece para don grande, único, Xoanqui a Meixeiras. Moitas gracias, amigos. E agora sí, Isabel, levántate que chegou o momento de probar. Ven comigo. Vamos, Isabel. Ai. Madre mía. Como está isto? Mentras chega Isabel, vamos coa pregunta de concurso. Como cociñou Xulio as troitas? En ensalada, fritidas, en ensalada. Fritidas, fritidas, chéganme. Fritidas. Como cociñou Xulio as troitas? Fritidas, 664-4834-19. Isabel, agora que estás aquí, podes comezar a probar. Mira, mira, viches que te dixo que as patatas iban a hinchar. Pois non hincharon. Sí, mira, se hinchou un pouco. Bueno, a ver. Vela. O importante é o sabor. Tinha que hinchar máis, a ver se te gusta. O importante é o sabor, vai probando. A troita tens que buscala. A troita tens que buscala. A troita hai que buscala, porque andaba por aí. Aquí está, marchou. Veña. Hola, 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 mira, mira, mira. Esa é a troita fritida de Xulio Mato, un prato espectacular, eh? E por aquí temos a troita rechea do gran Xoanqui a Meixeiras. Saímos repartir cartiños. Vamos alá. A ver como vai. Loli, Lalín, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Como estás? Bien. Por 50 euriños, como cociñou Xulio as troitas? Fritidas. Moi ben, 50 euros que marchan para Lalín. Veña. Calche pinta millor. ¿Cal che pinta mellor das dúas? Sinceramente, las dos. Las veo preciosas. O sea, que non podes escoller. Bueno, non pasa nada. Mandamos un bico grande. Vente cando queres polo programa, vale? Venga, moitas gracias. Chao, Loli. Chao, chao. Uy, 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 uy. Que as caras... Esta muller non teria que falar. Que as caras... No, verdad. Pon tú. Colle, no. Eso me pasa moitas veces. Enganchademe así. Colle a troita e o recheo, que está máis rico. Porque é o día no que algún dos dous vai deixar de ser perdedor. Isabel de Oroso. Ai, que nervios, que tensión. Isabel, que engaño a voltas co prato do día de hoxe? Están as dúas estupendas, pero... Oxe, Xulio. Xulio Mato! De Viacha. Volveu a senda... De Viacha, da outra vez... Volveu a senda da vitória. Espera, Isabel, Isabel. Que da outra vez tocou yo Begoña, toca allí, que está... Pasáchelo ben. Moi ben. Sí. Moitas gracias. Nada, é un prazer estar aquí contigo. Xoanqui ten un problema. Xoanqui vai ter que volver outro día, porque senón... No, no, amigos...